O Concello da Pobra organiza un ano máis o Obradoiro de Conciliación Móvete. A través deste servizo pretenden facilitar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal das familias e, por outro, ofrecer unha alternativa lúdica e de aprendizaxe para os nenos durante o verán. Na edición deste ano haberá algunha que outra novidade. Unha delas é que o número de prazas ofertadas limítase ás 180. A outra é que haberá un prazo de inscripción pechado, con data límite o 30 deste mes de maio. Dúas novidades importantes que temos este ano con respecto a anos anteriores é que o prazo de inscripción é pechado e comeza dende hoxe ata o 30 de maio. E outra das novidades é que o número de prazas é limitado, ofértanse un total de 180 prazas que serán adxudicadas atendendo a distintos criterios. Un deles, por exemplo, como pode ser estar empadroado na Pobra, ou para familias vulnerables, familias que se atopen desempeñando o seu posto de traballo no noso concello, etc. A actividade desenvolverase como é costume no CEIP Salustiano Reieiras entre o 24 de xuño e o 10 de setembro, en horario de mañá, de 9 a 2. Para aquelas familias que o precisen tamén haberá servizo madruga e comedor. As datas no que se vai a levar a cabo será dende o 24 de xuño ata o 10 de setembro, ambos incluídos de luns a venres en horario de 9 a 2. Aínda que o horario empeza ás 9 e remata ás 2, sí que hai a posibilidade para aquelas familias que o necesitan de empregar o servicio de madruga e máis o servicio de comedor. Para máis información, as persoas interesadas poden dirixirse ao Departamento de Igualdade, situado fronte á Casa Consistorial, ou ben no teléfono 981 83 27 64.